Eu sou Manuel Vidalermo, teño 57 anos, son do Chaso e vivo fai 30 anos no Cabo da Cruz. De profesión mariñeiro, empecé a navegar con 15 anos no ano 1967. Antes de salir para o mar, estuve arranxando un barco en Gijón. Primeiro estuve nunha pousada, parecía unha pousada, que aquel xa non tiña xeito, que parecía un alboio. Despois fomos para o barco e non tiñamos ni luz ni agua. E íbamos a lavarnos aos talamares, que os talamares é a casa dos mariñeiros en todos os puertos. Ou eso lle chama máis ou menos, non? Salimos para o Canadá o 15 de febreiro do ano 1958. Levounos chegar alá uns 10 días, máis ou menos. Traballábamos o bacalao á man, non como agora que teñen máquinas, que teñen cortacabezas, abre bacalaos, teñen de todo, teñen cintas transportadoras. Antes non, antes había que arrastalo o bacalao en canastos para aquí, para alá, para diante, para atrás, e depois había que botalo á man dunha queixonada para a outra. Agora non, agora meten unha cinta, se engancha o peixe e vai dunha cinta transportadora, se leva o bacalao hasta onde ti queres. E antes había 4 ou 5 homens botando peixe, e depois había outros 2 ou 3 sacándolle a espiña, abrindos, cortándolle a cabeza, e depois montábamos unhas mesas que xa se sabía que facelas xa que íbamos navegando. E máis uns bancos, xa para poñer os pés encima, poñer a altura que che daba, máis ou menos a altura do embigo, para poderes... A altura era que che daba boa para traballar, cada un poñía a altura seu, montábamos 6 mesas, e cada mesa iban 2 homens. E claro, aí pois poñían a altura deles, o home que quería poñer, pois poñía un banco clavado na cubierta, a altura que había. E pois había outra canaleta, por onde se botaban os peixes traballados, ou abertos, ou sacado a espiña. Botábase por unha canaleta e iba para unha mangueira de agua, iba para unha queixonada grande que facíamos tamén, con madeira, e ali había un home metido na agua, casi hasta a cintura. Ali lavaba o bacalao, remexía, ca agua ali, con horquilla desas como esas do esterco, de andar nas leiras, ali pinchaba, e pois sacaballe a espiña, ou unha tela negra que ten nas aletas, sacaballe a tela esa para limpalo, botaba un canastro de corres, que había ali, e depois ele xa puñía unhas tablas así, e levaba o arrasto polas tablas esas, e botaba hasta a boca da escotilla, e ali daba lle volta al sol, un home solo ali dentro, metido na agua, 24 horas ou 40 horas que fixeran falta. En canto houbera peixe na cubierta, había que estar ali metido, a arrastrar o peixe. E depois botábamos para baixo, para a bodeja, para salar, que ali na bodeja, pois estábamos 3 homens, salando o peixe, porque o peixe salase ao largo ao ancho do barco, como se fora facíamos unhas escaleiras con ele, facíamos unhas mesas a todo o largo, máis ou menos de 1 metro de ancho, e íbamos pois tirando o bacalao. O bacalao salas e non se lle bota máis que sal na espiña, nos lados non se lle bota sal ningún, só no centro. Hai unhas paletillas pequenas, e ca man, e botase xusto no medio do bacalao. E no lado non se bota ningún. Non sendo que sea un bacalao grande, moi grande, que se lle bota un pouquiño nas aletas. O resto vai xusto no medio. E eu, con 18 anos, xa andaba de jefe salador, con 18 anos. Empecé de salador, con tío meu, e depois aos 18 anos, xa anduve nunha pareja da Coruña, xa andaba de salador. Deixei de andar ao bacalao, anduve nos mercantes, nos remolcadores, congeladores, petroleros, hasta os 56 anos que me jubilei. E agora, justamente pasei 4 minutos, porque xa de rapaz pequeno gustaron moitos nudos, porque ao lado da nosa casa había un home que facía cordas para bateas, e facían ali os estrobos, e cousa de jazas, e cousa deso, e eu sempre estaba ali con el de rapaz, e aprendín, e desde aquela gustaron sempre moitos nudos. Hoxe fago máis de 100